Así lo cexa a nave do ramal logo da reforma impulsada polos parquistas de Carril, un proxecto que, segundo avanzaron hoxe, queren que comece a funcionar antes deste verán. Defenden a súa idoneidade reivindicando que aquí se vai facer o que está contemplado no convenio coa Confraría Carrilexa. Este foi un proxecto apoiado no seu, en principio, por todo o equipo da Cofradía da Agrupación de Parquistas Conxunto, por unanimidade. Este proxecto se foi facendo con PPICs cada ano, foi contando coas licencias necesarias para ir facendo estas obras que se foron facendo. Villanueva lamenta que se estea a terxiversar o proxecto, asegura que con el se está a potenciar os parquistas, pero lamenta que no pósito queiran botalo abaixo. Non se entende agora é que se queira botar abaixo este proxecto. É un proxecto que une, é un proxecto que a cofradía debera de estar máis que nada preocupada, se tivera que estalo, porque o caduque o convenio que venza dentro de 5 anos. ¿No? Debía de estar pois máis que nada preocupada porque non dure 30, por exemplo. Aseguran que do que se trata é de canalizar por aquí o máximo de vendas posible a través da lonxa de Carril e que aquí haberá unha nave de clasificación e outra de promoción. Din que non se vai vender nada, pero defenden que a ampliación de uso se precisa para potenciar o sector. O feito de que nos fagamos e pidamos licencia para ampliar os usos é precisamente porque hai esa necesidade de facelo. E de feito, nós non temos pensado vender aquí. Nos, o que é a Parquistas de Carril non ten pensado vender nada. Parquistas de Carril préstalle servicios aos parquistas. Ellos presta a todos os parquistas porque ten un convenio ca Cofradía de Carril, a socios e non socios. Aseguran que pola súa banda non teñen pensado rachar ese convenio coa Confraría, pero que todo ten un límite. Se che meten a cabeza debaixo da agua, aguantas a respiración o tempo que che dá o pulmón, non? Pero sácala fora en canto non és capaz de respirar máis. Bien, Parquistas de Carril ten unha trayectoria. Isto foi fundado no ano 89, vai para 40 anos. Non vamos a deixar que alguén que veña cunha idea peregrina aí, que cambiou de opinión ayer, pois que vai a fundir, che vai a meter a cabeza baixo da agua. Non vai a pasar. Non vai a pasar. Isto vai a funcionar, sí ou sí. E apoiando o proxecto dos parquistas, estivo xe tamén no ramal a Asociación Galega de Empresarios Depuradores de Moluscos. Está claro que todo o que sea mellorar beneficioso, e bueno, e aquí temos un exemplo de mellora, non? As inversións para o mar sempre son boas, que sempre repercuten sobre o resto de subsectores. E animou os parquistas a seguir avanzando neste proxecto e mellorando tamén a súa produción.